Pues fue una experiencia muy enriquecedora por varios motivos. Primero, por la posibilidad de leer tantos orixinais tan interesantes, porque tengo que reconocémoslo todos los miembros del jurado, dos erais de novela, por la calidad de dos ejemplares inéditos que recibimos para valorar, ¿no? Para seleccionar simplemente un que nos pareciera o mejor, como por lo feito de que os meus compañeros de xurado, sendo todos de diferentes xeracións e con criterios distintos, serviu para facer un enriquecimento de ideas, un debate magnífico e que foi realmente interesante, non? Foron unhas horas en todas as reunións que tivemos, horas de debate literario real, verdadeiro, fondo, nos que nos puñamos na pel de cada un dos autores, nos analizábamos polo miúdo cada un dos textos e ao mesmo tempo pensábamos como se fósemos editores pensando como podía chegar pola oportunidade do tema, da temática de cada unha desas novelas ao público o que ian destinados, non? Realmente foi unha experiencia gratificante en todos os sensos, non? Sí, foi sorprendente porque me esperaba, todos nos esperábamos no xurado dos Xerais de Novela, probablemente dous ou tres temas prioritarios, que si a mellor Guerra Civil, que se a mellor, non sei, determinados momentos de represión, temas moi habituais dentro da literatura contemporánea, novela histórica, etcétera, non? Pero tamén o que nos sorprendeu é que apareceron pois novelas thriller, novelas negras, experimentos, novos experimentos, novas formas de narración. Realmente sí que foi moi variado, non? Experiencias un tanto militantes por algúns lados, si sí, había Guerra Civil, literatura de viaxes, de feito, o libro que gañou de Xavier Queipo Extramunde, un fermoso periplo que arranca nun momento determinado da historia de Galicia cunha forza inusitada, da mellor literatura universal, non? Pero, si, sí, moita variedade e moita calidade. En as dúas cousas, vamos a ver, Queipo, a calidade literaria de Queipo está fora de toda dúbida, non? Pero neste caso, en Estramunde, esta novela coa que gañou Xerais 2011, a primeira parte da novela ten unha forza inusitada, unha forza increíble, tanto pola súa calidade literaria, polo coñecemento e ambientación da época na que está narrando a historia, como por esa valentía en que o elemento fundamental da súa propia novela sexa o periplo, a viaxe, dándolle menos importancia ás personaxes que van entrando e saíndo en toda a historia, que teñen unha forza tremenda cada unha delas. Personaxes que non describe particularmente, sino que saen descritas pola súa intervención na trama, na historia, non? E que, polo tanto, identificas inmediatamente. Un dos éxitos de Queipo, que nos cautivou a todos, foi precisamente o feito de que nos sentíamos partícipes desa viaxe, dese periplo, desa historia, e nos sentíamos testemuñas das cousas que estaban pasando tanto en terra como despois no barco. Neste inverno tan longo, non quero esquecer o teu respirar morno. Soño comecer noite xa teño abondo. Cargo meu pincel, busco acordo teu.